Benvidos, benvidas a este tutorial sobre como consultar as instancias do concurso xeral de traslado que se poden consultar desde hoxe. O que tedes que facer en primeiro lugar é entrar na página web www.edu.xunta.gal/cxt e unha vez que esteades nela, como xa estou eu, pulsades aquí arriba á dereita no botón este que encende a televisión, pulsades aquí, vale? E ides ter que identificarvos, podes facelo pois con chave 365, co usuario de educación, vale? Ou con certificado digital. Eu vou entrar co certificado digital. Unha vez que estades xa dentro, vedes que aquí arriba aparece isto de listaxe de concursos, vale? Entón aquí é onde tedes que pulsar para consultar as instancias do CXT. Pulsades aquí e agora en listaxe de instancias, vale? Agora, en concursos abertos seleccionades no que vos participastes, ou se queredes cotillear sobre outros concursos tamén podedes, vale? Eu vou seleccionar o de secundaria e pulsades en escoller. E ben, agora, o primeiro que vos recomendo facer é introducir aquí o voso DNI. Porque se introducides o voso DNI directamente, o que vos vai aparecer se buscades é a vosa instancia de participación no CXT. Por que vos recomendo en primeiro lugar facer isto? Porque se ides aquí a ver detalle, ides poder ver aquí na pestana de baremo a puntuación e puntuacións que por cada epígrafe vos dan. E ides poder comprobar se vos baremaron todo correctamente ou non. Se tedes algún problema na baremación ou coa puntuación, podedes reclamar xa, vale? E para reclamar tedes na páxina de inicio, aquí, as instruccións, vale? As instruccións son que para reclamar tedes que facelo por correo, ben sexa ao correo de secundaria ou ao correo de primaria, en función do corpo polo que participades no CXT. E despois, nese correo electrónico, tedes que poñer no asunto reclamación á puntuación outorgada no concurso e na mensaxe di, no contido da mensaxe deberá concretarse o apartado, epígrafe ou subepígrafe que reclamades e unha breve descripción da reclamación que facedes, vale? É dicir, estas instruccións son as que tedes que seguir para enviar o correo de reclamación a estes enderezos, vale? E así, de sinxelo. Lembrade tamén que, lóxicamente, o prazo, digamos, máis oficial das reclamacións comeza unha vez que se publiquen a adxudicación provisional, vale? Teredes aí un prazo para facer tamén as vosas reclamacións. Non é que se pode facer só agora neste momento, vale? Tamén se vai poder facer, xa digo, unha vez que saia a adxudicación provisional de cada corpo. O segundo que vos quero explicar é como poder ver as peticións do resto de persoal que participa, como a vos, e na vosa especialidade, no CXT. Para iso, pulsades aquí, onde di listaxe concurso, listaxe de instancias. Unha vez aquí, o que temos que facer é, como antes, indicar o noso corpo, agora a especialidade, no meu caso, lingua e literatura galega, e dadeslle a buscar. E ben, o que vos vai devolver a aplicación son as instancias de todas as persoas que participan como a vos na vosa especialidade. Eu, no meu caso, voume buscar a min mesmo para autocotillearme. Pero vos ides poder facelo con quen queirades. Eu, como vedes, estou aquí, así que se pulso en detalle, aquí podedes ver todos os meus datos, igual que podedes ver os de calquera persoa, e o interesante é que podedes ver o baremo de outra persoa e incluso as súas peticións a centros e localidades. E para rematar, vou vos ensinar como poder consultar a xente que tedes diante para obter destino nun centro en concreto, vale? Por exemplo, imaginadevos que sodes, pois, vou seleccionar outra vez a miña especialidade, que é máis sinxelo, vale? Entón sería aquí, profesores de ensino secundario. E aquí sería lingua e literatura galega, vale? Entón, imaginadevos que queredes saber pois canta xente tedes diante para irvos pro Lucus Augusti de Lugo, vale? Entón, tedes que buscar o código de centro do Lucus Augusti, vale? E introducilo aquí. Vou vos ensinar aquí rapidamente tamén como sería o proceso para conseguir este código, vale? Teríades que ir á páxina web do CADP, vale? Que é esta de aquí, e aquí en anexos tedes os códigos dos centros, vale? Eu, por exemplo, como Lucus Augusti de secundaria, pois vou buscar aquí anexo 2, catedráticos e profesores de ensino secundario, ligazón. Entón pulso aquí, descárgaseme un documento Excel, e neste Excel, pois teria que buscar o IES Lucus Augusti, que está na provincia de Lugo, lóxicamente, e é
este de aquí, Lucus Augusti. Entón copio este código que aparece á esquerda, vale? Entón vou no copiar e vou no introducir onde estaba antes, que é na página web do CGT, justamente aquí, vale? Entón pego aquí, doulle a buscar, e aquí tedes todas as persoas que diante vosa, eu sería este de aquí, vale? Pois todas as persoas que diante miña están pedindo o Lucus Augusti. E ben, espero que con este vídeo poidades saber como se consultan as instancias e tamén como se reclama a puntuación que tedes agora mesmo se houvese algún erro no concurso xeral de traslados. E nada, como a sempre, se queredes facerme algunha pregunta máis relacionada con isto, podedes facela a través da miña páxina web profesoradogalicia.com e do WhatsApp que tedes disponible nesa mesma páxina web na súa parte inferior esquerda. E nada, como digo sempre, vémonos no seguinte vídeo. Un saúdo.